A todo mundo gustalle ter un San Cosmeiro. Os sombreiros de palla volven estar de moda e no Barbanza o negocio que os vende é o merliño. Os sancosmeiros son os sombreiros de palla tradicionais que se usaban antano para traballar baixo o sol. Hai poucos negocios que os vendan na actualidade. É o caso de O Merliño, en Noia, que leva en funcionamento un século. Tenda toda a vida. Eu nací nesta casa e aquí levo toda a vida. E os sombreiros xa os vendía miña nai e xa os vendía meu avó. E meu avó morreu no ano 72 e el veu de estar emigrado alá por Uruguai e desde aquel momento xa estuvo aquí sempre traballando e toda a vida. Onde destaca o San Cosmeiro, elaborado a man e que volve a estar de moda. Os San Cosmeiros. Este sí que é todo feito a man totalmente e cada vez hai máis demanda de sombreiro do San Cosmeiro. Todo o mundo lle gusta ter un San Cosmeiro. Porque antes usábase únicamente para traballar, pero agora é un complemento que ensinar nas celebracións ou como ornamento. Antiguamente este sombreiro se utilizaba para traballar. Era exclusivamente para xente que traballaba tanto no marisco como na terra. E agora non. Agora se utiliza para ir de boda, para ir de ceremonia, para andar con el pola calle, para telo na casa, porque todo o mundo lle gusta ter ese sombreiro de recordo. A todo o mundo lle gusta ter un San Cosmeiro na casa, ainda que sea así colgado. Un produto artesán eterno. A persona que o fai bota a palla. E desde o momento que plantan a palla, que a recollen, que a limpian, que o trenzan, o cosen, é todo manual. Non hai nada que non sea feito a man. E aparte que é un sombreiro que vale para a chuvia, vale para o sol, vale para todo. Non se estropea. Isto podeche durar... Unha das compañeras miñas que están no San Cosmeiro ten un sombreiro de máis de 100 anos. E isto é eterno. Isto simplemente telo colgado e nun lugar onde no inverno non este o frío, porque senón pode coller un pouco de humedad, durache toda a vida ese sombreiro, é eterno. E sorprende tamén aos turistas. Os sancosmeiros do Barbanza viaxan por España, Estados Unidos, Suíza ou Alemaña.